Sería moito ou pouco o que aprendemos na nosa primeira escola, pero aquilo que ali sentimos e vivimos é o que nos dá pé para podermos aprender as cousas que a vida nos vai ensinando. Coas primeiras letras da escola, agora podemos ler no libro da vida, e cos primeiros números somos quen de botar as nosas propias contas. Quizáis por iso, os primeiros mestres, mellores ou peores, estarán sempre moi vivos na nosa memoria. Enseñábanos a coser, a bordar, a facer cousas, todos. Ora non fan nada. E cando eu quixen despertar un pouco, foi cando xa acabouse o meu asunto da escola. Eu non mirei a escola, ningún dos meus irmáns miraron a escola. Eu, o primeiro mestre, un pouco de respeto e un pouco de medo, porque era un home. Era unha figura dun Quixote. A maestra que tuve eu era unha maestra moi boa. Foi a miña maestra, foi a dos meus fillos. Era home tan progresista que ora, cando vexo as películas americanas que nos poñen a última, el xo facía. E tiñamos un maestro moi bueno, que tiña 60 rapaces. E el era amable para todos. Que lle chamaban Don Eduardo Álvarez. Os que non podían andaban ao mar, rapazotes de 14 anos ou 12 anos que xa tiñan que traballar, andar ao mar, de noite, no inverno, se non avivan ao mar, dáballe clases. Era un home tan bon mestre, que xa era un segundo pai. Eu recordo perfectamente que pensaba moitas veces, dice, como me gustaría chegar a ser como era este don Francisco, que era o profesor que eu tiña na escola. E tiven despois un andaluz que debiu pensar que Galicia era como o Congo, por citar algo. É un home que non sentíase tan alleo, non dialogaba ca xente, e entón eu recórdome que os mestres ali normalmente, pois, por exemplo, para a cociña leña, traíanlle carros de leña, tal, olas, a este nada. Porque daquela os maestros non vivían como hoxe, que pasaban tamén non dicían que pasaban máis fame como maestro de escuela. Pero nunca ninguén supuxo ao maestro, sempre se guardou moito respeto, máis ao cura da parroquia. Había un respeto bastante grande porque de todas formas tiña unha variña ao lado, sabes? Entonces algún levaba unha variadiña de vez en cando. Entón escollía a vara, veña vara, palo limpio. Un choraba aquí, outro ali, outro colá. O enseñaba moi ben a base de palo, porque tiña un palo e pumba. Tiña un punteiro. Un punteiro e señalaba un. Dáballe pau limpio. A mí nunca me pegou a verdade, Nunca. A mí queríame ben. Sí. En aquella época, como eran los chavales muertos de hambre, como es lógico, nos castigaban a los internos, que había externos, medio pensionistas internos, y nos ponían en el comedor de los internos a ver cómo comían los internos, cuando era la hora de comer nosotros también, y retrasaban la llegada a casa, que avisaban a los padres, y estábamos viendo cómo la gente comía, y claro, muertos de hambre, que era un poquito cruel. Fun a dar as letras e despois díxome, bueno, trae unha pizarra. Eu fun a buscar a pizarra, pero tuve mira que mira, xa foran as outras primeiro, estaban todas en anacos, eu levei a que tiña os anacos máis grandes. E díxome, e que me traes aquí, pero así con mala cara, non? Dixen, bueno, porque as outras están todas rompidas, porque eu na miña casa nunca oira falar o castelán, falabas o galego sempre. E dime, la cara de rompida tienes tú. Pero ainda hoxe non me dixo, non se di rompida, dice rota. Un día non lle soupe na lección porque tuven que ir chamar as vacas e non puden estudiar. E cheguei a perguntar unha lección e non lle supen. E díxome, ala, aí na porta para que te vexa a xente toda, de rodillas e con os brazos abertos. Castigos de puñalar. Estaban por abaixo, e despois as rodillas, e castigábanos, e nos deixaban ir ao recreo, e
E a máis dabenlle paus tamén. Botei-me a chorar e eu caían os brazos para baixo e volviose a levar así para arriba porque viña ele a cavar e dábame con ele para que eu subisse os brazos para arriba. Porque eu de tanto chorar baixava os baixos para baixo. E despois había algún que levaba cada malleira. Por eso non estaban quietas. Non estaban caladas. Raquel, ¿te acuerdas? Bueno. De las casas nuevas. Sí. Aquela moitas levaba, pobriña, non sei se hoxe ainda tendrá os negros no corpo. De tanto pau que levaba. Pero era que era moi mala tamén. Bueno, pobre, non era tan mala a muller. O que pasa que a veces pagaba ela polo justo, polo pecador, non sei? Como lle fixaras mal, poñíache así cos dedos e con un punteiro, tiña así un punteiro así grande. Eso recuerdo, porque hai por aí máis rapaces cando veron á escola cando a min. E pejábache aquí no aquela doíache. Por si acaso non había que facer outra. E por os nosos pais se ven aí a riñir con eles. Claro, porque había veces que viñanos con bultos na cabeza. E, sin embargo, os pais dicían ao mellor, mire, este rapaz é moi rebelde, non sei que, se ten que darlle unha bofetada, dalle que tamén lle dou eu. Aquela prácticamente eu creo que non era nin educación. Aquelo era unha especie de domesticación. Non había... O pouco que se aprendeu foi porque se leu da cabeza, pero non polo que nos enseñaran. É que había de aprender, eu tiña o silabario malo o catón. É un manuscrito, é unhas libretas que nos daban para A, E, I, O, U, por encima das... Eu só aprendín hasta sumar. Cando salín da escuela, sabía a cartilla dunha punta a outra. Sabía as obras de misericordia, sabía os mandamientos, sabía, bueno, doutrina sabía dunha punta a outra, pero claro, agora xa non hai cartillas. Eu non salía do silabario, non salían do silabario, e non aprendín nada. Pensoume ben non aprender algo máis, porque despois cando me din conta, cando estive no servicio, foi cando me acordou iso. Porque eu estive de asistente dun comandante e o comandante pideu-me que lle escribira, pero eu, como non sabía escribir, non lle pude escribir. E aquilo dou unha pena. Pois primeiro sumar, aprender a tabla, sumar, botábase aí moito tempo sumando. E vendí tanto, comprei tanto, a tanto, despois tal. A min eso era a cousa que máis me gustaba. Despois restando, despois multiplicando. E iban pasando así as cousas multiplicando e dicía, eu xa quería dividir. Non, a dividir non aprendín. Porque larguei daquela que iba a pasar para dividir e larguei, que ainda o maestro non quería que largase, pero como na casa querían que largase, que facíamos falta para traballar, non pasei para dividir. Eu vas cuenta, si que era media borriña, gostaba-me calcar polos outros, pero non che deixaba. Se che notaban calcastes, pagaba lá. Había un mapa de España ali colgado e ibas aprendendo as provincias, as rexións, os ríos, os límites, os cabos, os golfos. O máis bonito que tiñamos era de ir a mapa, por gritar e por cantar ben. Porque o mapa facíamos nós na pared todos, sin rellenar, e despois había que repasar todo, provincias con un puntero e dicir onde está Álava. Había que ir ali a marcalo, que non estaba marcado. Había que marcar os ríos, os afluentes, todo. Aprendín a hora do reloj, é un reloj que tíanos de riba abaixo, non sabes, de cuerpo entero. Aprendín ali. Enseñábanos a coser, a bordar, a facer cousas, todo. Ora non fan nada. Eran así. E nos íbamos así.
como dixenlle, dibuixo, coser de todas as cousas que había, sorrir, o jalear, fastóns, vainicas, todo eso facíamos. Eu pensaba, eu quería saber máis que sabía. E, bueno, o caso é que así foi pasando a vida e así foi pasando o tempo, e cando eu quixen despertar un pouco foi cando xa acabouse o asunto da escola. La educación era práctica y bonita, porque muchas cosas se aprendieron en el colegio que hoy non las enseñan. E os nenos ten moito máis fácil do que o tiñamos antes, porque antes non tiñamos medios, non estábamos dotados de nada. Eu non mirei a escuela, ningún dos meus irmáns miraron a escuela. Onde había escuelas? Onde había de 11 anos marchar para o mar. Podía ir á escuela porque non estaba na casa de meus pais, estaba nunha casa de fora. Entón a xente de fora teñen os rapaces máis ben para servidumbre, para que lle fagan traballo, non para mandar á escuela. Eu quixera ter as oportunidades que teñen hoxe os meus netos. Nunca fui a escuela. Na alfabeta dereita.